Pero non vos dixen que había que cortar os chaparros. Hostia, algo comentou, la verdad. Os chicles agora non ten nada de sabor. Antes comprabas un boomer e estabas toda a tarde roendo. Eu cerrei as galiñas. Eu estou aunque sí, pero cerrei as galiñas de verdade. Agora entra má duda. Non lle teñades tanto medo que na gaiola non vemos a sogra, coño. É que facedes aí cas sulfatadoras para arriba e botarse para atrás, hombre. Dades coa parata aí en alto, mugando entradas no puticlo. Hai que ser calmaos. Pa min! Traimo pa min! Aí, pa esquerda! Non, pa outra esquerda! Aí! Pousa, da pouco é pouco! Non deixes caer, aí! Vai pousando, xe che chame el polo sitio. Ata o nervio. A ver, eu medo nincún, pero iden puxar vos mellor. Xa era raro que un capataz traballara. A renta sale chapa. É malísimo, di cousas terribles. A ver, que vai a cuadrilla de portugueses. Veñan, puxade vos, que non tendrán nada que perder. Sí, a despacio, ide aí, a despacio. Bien, tan ámbar, ainda un pouco máis. Aí. Agora tan verde, botarse para atrás, veña. Que vai ao negro. Que en Hollywood non son racistas, pero se ten que morrer alguén, que morra ao negro. Travis, con cuidado, ben? Non temos prisa. Ábrelle a trampilla. E non te poña nervioso, que a mí non creo que me pase nada. Hola, pouco. Bien. Ai, ya está, menos mal. Ai, hostia! Gol para atrás. Ai, Dios mío, un bicho, anda máis trabadelas, outra, atrás. Tranquilo, Travis, tranquilo, fai forza, Travis. E posta a facer a bandera, pero será momento hora de poñerse a facer a bandera que te está devorando o bicho. Dille a miña moza que non se quixo casar comigo e agora non vai cobrar a viuvez, que tome polo cu. Travis, non te vayas, por favor. Perdónoche que non cortara los chaparros, por favor, Travis. Bueno, Travis, tampouco relaje los esfínteres, Pensa un pouquiño nos que quedamos aquí. Hai que ser personasta para irse. Non sai unha troita, me dijo Zoe. Non ves que desajo ali arriba toda a porquería? E acaba con todo, morren todas. Botanas, é que morren. É que non morre colleu, que rede, home, que eso son pa eso. Hombre, que tal? Aí ven un madrileño. Dios, moitir máis gracia me fai. Ven como un vaquero, aí apostolado. Non caes, home, non caes, estate tranquilo, hombre. Muy buenas tardes, caballero. Hombre madrileño, xa me tardaba tua persemonia. E como non hai outro acceso? Si acceso hai aí unha carretera buenísima que sale da autovía, pero fainos gracia verte na barcucha. ¿Se puede saber dónde estamos? Home madrileño, pois un río, moito calor e moita humedad, onde carallo imos estar? En Ourense, hostia. Ui, así a fusiñas madrileño. Además, viña sin un cepis, íbanos que lo pelo. Hai que vir pertrechao pa estes menesteres, home. Non ves que este é a jungla? Aquí podes salir un jabalí, un lobo ou un señor que pensa que ya andas movendo os marcos das leiras e podete matar. El jabalí dices, casi me preocupo más del señor. Patrón. Dime, Walter José. Gracias a Dios se pudo dar, hemos encontrado otro. Acompáñeme, por favor. Bueno, vou facer aquí que pico. Ai, como estou traballando durísimamente. Santonio, ves se chides da porta que está rascando os collóns. Como se nota que te meteu o teu padriño. A ver, dê só as mil e la trae para aquí. Aí está. Non se vê un caralho. A ver aquí. Vinde aquí darme luz. Carallo, José Antonio, penso pura lococión, todo que non sei estar traballando. Oh, que é unha preciosidade. Mire usted pa aí, mire pa aquí, madrileño. Pero si eso no tiene nada, es un simple mosquito. E levábame picando toda a noite, me cago en Dios. Dejana lleteña. Aí, cuidado, dalle pincelea. A favor da beta, coño, a favor da beta, hostia, que parecedes nuevos, joder, nin pa eso. Sí, ti dalle co brochón pa acabar antes, o único que queres é acabar antes. Jefe, eu creo que ao mellor aquí hai unha chadejo importante, hai moito hueso. Bueno, tamén podría ser unha chorrascada fuerte, non tiremos as mamparas al vuelo, que vos logo vos parece que hai aquí descubrimientos. Todo queredes ser protagonistas e salir na televisión. Se aí hai un bicho, treino que dicir eu, que peso botei 10 anos na USC. Jefe, atascouse o baño.
Tío, pa todo me chaman a min tamén, arre carallo. Bueno, veña, vamos. Vouche tocar así un pouco a cacha, que parece que pido personaje. Ei. Igual che pido unha hostia tamén. Tiquín, chum, Puf. Dios, a máquina da estoupar nova moi buenísima é. Non deixa unha. Ora, 2 euros cada cartucho, non sei se vale moita pena. Ata aquí outra loucada do braxe da Telejaita. Bueno, como todos sabedes, hoxe comeza o Mundial. Deron bastante tralla con eso, así que supoño que xa todos enterados. Bueno, vin unha cousa que me fixe moita gracia. Vou vola compartir con vos. É o que me fixe máis gracia a min do Mundial. Seguramente xa o vistes todos, porque andaredes moito máis que min polas redes e estades moito máis enterados. Pero bueno, se algún non o veu, pois voulle compartir para que o vexa. No ano 2016, Brasil fixe unha mascota para animar a selección, que é un canario. Porque claro, como son a canariña, pois fixeron un canario. Quixeron facer unha mascota así, divertida, tal, por nenos. Bueno, é unha mascota, vamos. Que pasa? Que saleulles con cara de mala hostia. Entonces, como ten cara de mala hostia, a xente empezou a chamarlle Canariño Pistola e a facer un montón de memes co tipo dicindo cousas aí de mala hostia, de mala virgen, poñendo mala cara. E a min faime moitísima gracia. Bueno, pois eso, quería compartilo con vos. A mascota é esta, como vedes ten cara de mala hostia, e os memes que vin foron estes e fixeronme moita gracia. Así que deixo aquí para que os vexades. E bueno, se queredes saber máis sobre o Canariño Pistola, pois buscade por aí. A verdade é que é unha chorrada, pero eu botei unha tarde moi boa gracias ao Canariño Pistola. E por supuesto, agora eu vou con Brasil a muerte. Gracias ao Canariño Pistola. Ojalá levanta a copa o Canariño Pistola. Imagino-mo botando a Neymar, dándolle unha hostia a Neymar. Sácate de aí, me cago en Dios, que te revento. Viva o Canariño Pistola. Grande Canariño Pistola. E nada, que fixen a dobraxe de Jurassic Park, ou como carallo sea, porque fume la película nova, Jurassic World, que antes traducían as películas, estaba mal, a xente queixábase, pero ahora deixanas en inglés, esa me ves a min ali, unha entrada para Jurassic World, Girl, a dos bichos, hostia, a dos bichos. Tamén a comentar que houben de ter que vender o coche para poder ir ao cine. Madre mía, podían cortarse un pouco. E que máis me jodeu que por curiosidade dixen, vou ver como lle saleu a anterior. E resulta que lles costou facelo 150 millóns. É dicir, unha vez que lle pagaches a todos os que participaron na película, os seus actores xa cobraron, o director todo xa os cobrou 150 millóns. E recaudaron 1.670 millóns. O sea, 1.500 millóns de beneficio. E non podes poñer as entradas ao millón a 5 ou 6 euriños para que poidamos ir todos tranquilamente. Hostia, despois ainda teñen os collóns de poñerme anuncios que parecía que lo Antena 3. Jajo na virgen. Depois día, que non ides ao cine, que cada lle vai ir ao cine, que mala virgen que me poño xa. Casi se me atrajantan as pelómitas. E nada, solo me quería queixar. Xa sei que non é culpa de nadie, que eles van así para ganar cartos, porque son unha empresa privada e cantos máis cartos teñen, máis cartos queren. Bien, pareceme correcto. Pero non sei, aí ao mellor o Estado podíase meter polo medio, máis sin huerta, bueno, máis sin huerta non. Pero aí algunha persona, bueno, é igual, solo quería comentarlo. Xa sei que é unha chorrada. Se non queres ir, non vai, se queres ir, vai. Bueno, pero tócame os collóns e comento aquí, porque podo. Pero bueno, a salida do cine vi unha imagen nun anuncio de Sara Carbonero comendo así como espaguetis con palillos chinos, serían noodles ou que foran, bueno. E cos labios pintados de rojo, era como un anuncio en plan, podes comer o que che sala dos collóns con este pintalabios e non se che vai, non se che pinta a cara. E claro, unha persona normal diría, que boa idea, hostia, porque así podes comer o que queiras e podes tal, e non te manchas. Eu pensei, hostia, claro, pas mamadas, así non lle manchas a pita a Iker Casillas. E sabendo que Iker Casillas ten a pirola limpia cando lle chupan, quedei moito máis tranquilo. E entón xa me pasou o cabreo. E bueno, estás mindo moito olla, así que vamos a despedir. Un saludo para a Reta do Amor, de parte de Alfonso XII, non o rei, senón o gran colaborador desta canle. Así que, Alfonso, un saludo e quedades saludados os da Reta do Amor. Que tes moita tentación aí nesa reta. E nada, xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, más dalle a like e suscríbete, más dalle a like. E se te gusta, compártelo con teus amigos.
E se non che gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.